Grabando, acción. A túa puntualidade de onde? A miña puntualidade. A miña puntualidade xa é unha marca da casa. Buenas tardes. Hola. Miña nai quería, ela ajustaba a cámara, ajustaba iso, nós somos de esconderlos, para as esquinas. Dime. Vos tamén. Sí, llevaste a claqueta. A plaqueta. Claqueta. Vai che boa. Pero ti mira a mí e xa te ríes, tía. Parece mentira que nos conozcamos. Así decía Ainhoa. Abuela, ¿tú cómo hablabas antes conmigo? Sí. Oye, tú te estás poniendo un bibonde, cuidado, estiraste, adelgazaste, sacaste músculo ahí. No sé, sigo pensando lo mismo. Grabando, claqueta. Toma unha, estea unha. Nunca fun ali, porque eu conozco a canteira que tiña meu pai despois de deixar eso, pero esa canteira, a verdad, nunca fun ali. Sei onde queda e todo eso, pero nunca cheguei ali. Eu recuerdo que teño é da canteira que tiña meu pai despois. E que te contaba, que recordas da canteira do teu pai? Da de agora, da que tiña despois? Sí. Esa íbamos de pequenas pa ali a xogar con el. Mentres el estaba en la canteira, nos íbamos pa ali, a miña irmán e eu. Xogábamos ali, cando nos cansábamos, marchábamos andando ao castelo, éramos nenas pequenas, baixábamos antes de marchar, todas as cousas, eu sí recordo. Esto debía ser no bar do Buente, na casa de Buente. Este non sei quen é un deles, dos canteiros. Este é meu pai, este é mucho do Buente. Estes outros dous deben ser canteiros tamén, seguramente. Despois estos deben ser tamén por aí arriba dunha montaña de un penedo deses, ou por a canteira, non sei por onde. Este é meu pai. E hai unha cámara de vídeo, alguén está grabando... No, son os prismáticos. uns prismáticos, vale. Son os prismáticos. E esta é na ponte do Río do Porto. Este é meu pai, o segundo, os outros non sei quen son. Esta non sei. No. Porque este é meu pai, este en Ourense, nas festas de San Lorenzo, este é miña nai, e esta é a tal Clarita, que era a muller dun deles, que estuvo aquí na canteira con eles. Era a muller dun deles, estas éramos nós, esta era a miña abuela. Este era guapo. Mira qué mirada, de matador. Sí. Cuidado. Coli. Yo tengo... Los llevas. A mí tanto no me... Sí. A canteira de aí de arriba. Sí. Antigua, que Pero muchos edificios de Vigo están feitos con esa Pero pedra. que non empezaron os de Ourense que viñeron? Por Dorense, sí. Entón é Foi onde esa. empezou teu pai a traballar. Pero é aquí, entón non é alá arriba. No, pero que esa... É aquí na bota dos camións, así encima. Sí. Despois que queren mirar tamén a canteira onde traballou el despois. Pois o pai tuvo unha Canteira canteira, solo, a outra de arriba. Tamén, ele está grabando, ahora te ten que pedir permiso para utilizar estas imaxes para o making of. Xa sabes. Carlos, pide permiso. ¿Puedo usar esto para el making of? Pide, para que quede Permiso conste. concedido. Vale. Está concedido. Onde era a canteira? Vale, a canteira era aquí, era por aquí, onde sacaban as pedras están tiradas por aí. E aquí era onde el viña a canteira. Nos viñemos para aquí, para xunto dela, e xogábamos por aquí, por as pedras. Cuidado que isto está moi frosto. Estes bloques son da canteira. Sí. Sí. Canteira. E os outros non sei se están por aquí arriba. Porque a canteira era aquí. Sí. Ok, cando queiras. Bueno, fálanos un pouco dos teus recordos da canteira. Bueno, eu recordo que cando se iniciou a explotación desta canteira para a parroquia de Cans foi todo un acontecimento. E me lembro que cando se iniciou a explotación desta canteira, pois se dicía que era unha riqueza para Cans, para a parroquia de Cans, que les eran malos tempos, e entonces a riqueza basábase en que creaba postos de traballo e outros servicios, e a xente vivía moi de cerca isto da canteira. De principio, a xente participou no acceso á canteira, primeiro que se fixo. Daquela non había maquinarias.
pois había que facer todo a pica e pala. E a partir do río do Porto foi cando ancharon, porque era un camiño de carro, ancharono e facendo un muro polo campo, pois fixeron unha pista hasta aquí, hasta chegar a todo, como dixen antes, a pica e pala. E a pesar de ser unha actividade bastante ruidosa e peligrosa, creo que foi moi positivo, deulle máis vida a Cans. Ma, que somos nós, Guapísima. Non sei por que non te ríes, máis. Arrancamos. Grabando. Grabando. Buscando a canteira de Cans, escena 1, toma 1. Empezaron pois facendo como un camiñinho para arriba, porque era moi empinado eso, e despois pois viñeron xente de Ourense, que eran os que estaban a facela, e entonces fixeron, pois, claro, aumentou eso, e viñan camións, aquí un señor que se falleceu de Cans, viñar de Venezuela e botaron un camión que foi o que tamén andaba a transportar a pedra, non sei se era para Vigo, iso sí que non sei, se era para Vigo, se era para o Porriño, para ir para algún sitio, sei que transportaban a terra para outros, a pedra para outros sitios. E a xente viñan a comer aquí e a dormir aquí na casa de meus abuelos, que agora ten unha prima miña, pois dormían aí uns poucos de señores. E había outra casa aquí arriba, que tamén dormían os que viñeran de Ourense, dormían con unha chica, bueno, unha hermana de uns, que lle facía de comer, e facíalle, bueno, refrescabos, claro, lavaballe roupa e todo. E ben, unha xente moi boa, mesmo os que quedaron aquí a dormir, unha xente moi educada, moi boa, levantábanse, eles desayunaban, marchaban a vida deles, e os de arriba, igual nós ainda cá éramos raparijas, xa se dixo, de 15 anos por aí, íbamos con elas, fomos a enseñar a Porriño, onde era o Porriño, e bueno, a pasear con ela, ao Porriño, e ben, ben. Grabando. Grabando. Escena 1, toma 1, canteira de Cans. Bueno, estamos antes falando iso, que o documental trata sobre a canteira que había en Cans. Sí. Teu pai traballou ali e incluso tuvo un accidente moi grave. Incluso teu marido decía, eu non son de Cans, estas cousas, pero el recorda a historia de contar de tal. contarle a él, porque daquela ainda non estaba. Entonces, empeza a ti contándonos e despois que nos conte el tamén. Claro, isto era eu pequena, eu tiña 15 anos por aí, 14. Habían cargado un desos, un couso que cargan para cando explota, non sei como lle chaman, tiro, que cargan así na pedra, que van facendo un buraco. Sí, que lo hacen con dinamita, un cartucho de dinamita. Estaba ela máis un chaval daqui que non está aquí, que marchou para Francia, non sei se morreu, chamaban Brinca, non sei se morreu da familia. Viñeron ao momento que estaban para quitalo, explotoulle cando tiñan casi nas mans. Explotoulle a carga, e viñeron no medio das pedras, para baixo. Bueno, gracias a Dios non lle pasou nada. O defunto do papá que lle quedou toda a vida todo nunha perna, tiña unha perna negra, e tiña toda de pedriñas pequeniñas, ao pasarlle así a man, tiña toda de pedras. E yo Brinca tampouco non lle pasou nada. Eu non recordo eu deso. Eu teria, non estou segura, claro, pero 17 ou 18 anos tendría. Eu creo que das veces que van vivir máis. Eu agora máis estrés porque vivían aquí. Mirabas pasar todos os días, para arriba e para baixo. Pero non sei se vivían máis por aí, xa non sei. Iso ao mellor sabe o mellor Mela. Porque o mellor estaba ali ao lado, miraba para entrar e salir. Pedro era o meu cuñado, que despois foi o meu cuñado. E outro chamabanlle Pepe, nós sempre lle chamábamos Pepe Laias.
era un mozo moi parrandero, el, regueiro. E outro chamale Arturo, e outro andaba polo Rubio, pero non sei como era o nome dele, nós chamábame polo Rubio, porque era poucas palabras, era así moi serión. Pero non se pode decir máis nada. O difunto de meu pai traballou aí, moito. A Cans traballaba moitísima xente. E meu irmán tamén. Meu irmán tería, non sei, 12 anos ou así. Era o pinche, porque tiñan unhas bañeiras aquí abaixo, na de Juanillo, que era onde mandaban agua para arriba para os motores. E meu irmán era o pinche, levaba un porrón deses de barro, e tuveron que lle viña a buscar agua sempre, o que lle vos recados, a buscar un bocadillo e así. Bueno, sei que traballou moita xente, que empezaron os reverteres, e despois colleu un señor que se chamaba, bueno, encargado que se chamase Laureano, que viñan aquí na de Luís das Marzanetas, de Luís aí, que viñan, había varios irmáns que traballaban aí, que eran morense, e viña unha irmán a traerlle a comida todos os días. Grabando. Un pouco máis para ti, aí, estás grabando. Escena 1, toma 1. Papá era ferreiro, picaba as ferramentas, os picos e todo, tiña unha caseta ali arriba, traballaba parte de noite tamén, era sereno, quedaba de noite ali, e meu irmán tamén iba con el, era pequeniño aínda, pero iba. E despois traballaban moita xente tamén, de Ourense, e daqui tamén, pero de Ourense sobre todo. Había unha señora que vivía tamén en Cans, que eran 7 irmáns, chamábanse ermitas, e vivían ali no xunta de Pedreiro, e eles tamén traballaban na canteira, había varias xente traballando, claro. E ela, ás 12:30 ou así, xa pasaba arriba ca cesta de comida a levarle aos irmáns. Sí, viviron ali. E lembras cando remataron de traballar aí na canteira, si dixeron si fora por algo ou por... Porque a pedra non lle era boa, é que non lle salía bo corte, iso acórdome tamén, que non estaba en bo corte, e que non lle salían os bloques como eles querían, entonces que a deixaban. Sí, todo... Bueno, eu teño un recuerdo moi grande de un penedo que meteme unha carga moi grande, baixou directamente á casa que está aí todavía, a casa de Milagros da Pedreira, quedou todo a oscuras, quedou todo sin alumbrado, e todo o mundo esperando, pois, que se dera un grito inesperado, non? Pero non hubo contestación a nada, ese penedo baixou, Cans quedou en silencio, nadie dixo nada, afortunadamente non pasou nada tampouco, pero sí que foi temeroso, porque mirou, sentiuse o ruído dese penedo, que foi algo impresionante, que todavía debe estar enterrado aí, nunha especie dunha presa que hai aí ao pé do monte, que nacía agua aí, debe estar aí enterrado ese penedo, que non se moveu máis na vida. Ese recuerdo sí que o teño, é un deles, vamos. Depois hai outro que impresionaba moitísimo, os bloques que baixaban por aí, eran máis grandes que o camión, un camionciño de 2 eixos, cun bloque enriba daquela maneira daba medo mirar baixar por aquela costa para baixo. Que, bueno, non pasou ninguna desgracia que pudo haber pasado, pero era moi temeroso. Era a forma de traballar que había, porque non había maquinaria grande, digamos, para facer ese transporte, era o que había. Pero sí que impoñía moitísimo. E por outro lado, na parte personal, bueno, aquí a Cans tamén lle deu un pouco de vida, porque algunha xente de aquí tamén, pois, tuvo o seu traballo, en plan de ganar un duriño para casa e demais. E do resto, pois, non me acordo moito. Quieta para que ponte ali. Está ben. Rol 4, este na primeira, está na primeira.
Pois a canteira, cando viu para Cans, aquí non había nada onde traballar, só traballábamos no campo. E, polo menos, pois, 12 ou 15 personas foron a traballar para esa canteira. E, bueno, meu pai de novo fora a Cuba, pero despois non tiña traballo, non traballaba en ningún sitio, traballou na canteira, e, bueno, foi unha cousa que viu nova, porque nós vivíamos da agricultura. E, bueno, claro, en Cans viñan camións, que non se miraran camión nunca por aquí, así, saliu moito camión de pedra daí, Sí, e vi xente de fora tamén, que paraban aí, de Buente, comíase aí, e iso. E iso, usted cantos anos tiña cando foi a canteira, máis ou menos? Pois cando foi a canteira eu debía ter 14, 15 anos, non? Algo máis, quizá. Algo máis, quizá. Bueno. E mirábase dende aquí o buraco? Sí, mirábase porque non había pino ningún. Iso estaba todo sin pinos, Agora hai moita arboleda e hai moito pino. No castelo non había un pino. A verdade, dicía doña Sara, a nosa maestra, que pena que non hubiera arboleda en el castelo. E nos dicíamos que non, que sería físimo. Nos o que queríamos era mirar pedras. Ok, podes dicir o teu nome e apellidos? Chaume José Antonio González Álvarez, alias O Jerebe. E a tua idade? Teño 68 anos. Vale, grabando. Tienes ti? Sí. Vale. Ten a un, toma un. Bueno, fálanos algunha historia que sepas da canteira ou así que te Da canteira, o único que sei é que meu pai andou de transportista aí. Levaba pedra daqui da canteira para Vigo. E había anécdotas moitas veces que daban sin frenos, outras veces te cargabanlle demasiado aí na subida do Río Porto o coche ia para atrás outra vez. E moitas anécdotas desas. Estuveron moitos anos levando pedra. A canteira é unha canteira normal, era unhas pedras, uns penedos grandes, e empezaron a desfacer neles, e cortalos, porque antes se cortaban todo a man, e non había solo explosivos, facía moito ruido, as explosións facían un ruido, e os casquetes, cando levantaba, viñan hasta a casa de Juanillo, do difunto Juanillo. E o propiaño facíano co pico, o cincel, non é hora de modernino. Eu trabalhei lá no início, até quando começaram a tirar propiaño lá na canteira. Aqui me colocavam as barrenas, reventavam. Eu não era assim de barreneiro, não era. Era simplesmente ajudante. Levava porrões de água para eles. E trabalhei lá por algum tempo, não sei se é quanto tempo, mas trabalhei lá um bom tempo. Viu? Há poucos dias de começar, o Juaninho me chamou, eu participando, ajudando. E inclusive o encarregado, que eu não recordo o nome, que era de Orense, um senhor alto. Ele me chamava, o meu nome é Antônio, me chamava de Neno. Mira, o serviço do Neno está quedando bem, porque eu aplanava a terra do caminho, para os caminhões baixarem. O caminho era muito estreito e tinha que alargar para os caminhões passarem. Até a canteira, na canteira, eu trabalhava, mas não pegava serviço pesado. Pegava marreta, pegava o cincel, ajudava. Agora, barreneiro, eu queria mais Juanillo, que depois o homem que mandava era Juanillo, non me deixaba. Vou rematarse aquí, lle dou as grazas en nome dos meus alumnos, meu, e en cuanto este listo o documentario, que hoxe ás 9:30 españolas imos a presentar en Cans cos veciños. Vai a presentar en Cans? Sí. Hoxe... vai presentar en Cans, eu non tive que mandar recuerdos para todos os meus amigos lá de Cans. Pois... Muita felicidade, que eu já recebi pessoas de Cans aqui, minha irmã e o Marcos, entendeu?
Pois isto que acaba de dicir vai estar ahora grabado e dito en directo dentro dunhas horas. Non se preocupe. Nada, gracias a vosé, moito obrigado e obrigado aos asistentes tamén. Obrigado. Chao, chao, gracias. Obrigado. Volveremos a falar, Chao, chao. Un abrazo. Muñeira, montañesa. Muiñeira montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ay, la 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 la, ay, la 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 la. Poche falar mal de min, que la homo contou, sempre quixen ben e quero a que me desenjanou, sempre quixen ben e quero.